Benvidos e benvidas a esta clase de química online gratuita para quen queira que o necesite, pois está este vídeo para vos. Vamos a tratar o tema das leis dos gases, un tema de física e química de segundo da ESO, terceiro da ESO, no que se empezan a aplicar por primeira vez fórmulas matemáticas, fórmulas físicas, fórmulas químicas que resolven ou, digamos, que relacionan distintas magnitudes que podemos medir con unidades do sistema internacional ou outras, e é un exemplo perfecto de todo o que vamos a facer na asignatura de física e química en anos posteriores, porque temos unha relación matemática entre magnitudes, entre cousas que están relacionadas, entre presión, volumen, temperatura, e esta forma de pensar, esta forma de traballar de forma matemática e científica, pois é a base de toda esta asignatura. Entón, en que sea un tema a simple vista, pois digamos, a quen lle importan os gases, no? Ao principio podemos pasar a vida sin saber estas leis, pero son un moi bo exercicio para logo, bueno, de feito veredes que teñen miles de aplicacións para un montón de cousas máis concretas de enxeñería, de diseño, de comprender a realidade que nos rodea para vivir todas mellor. Entonces, ainda que parecen un pouco absurdas, estamos traballando cas leis máis simples para comezar. Entón, relacionan cousas simples, cousas sinxelas, cousas que nos poden parecer en principio que me importan a mí os gases, ¿no? Que me importa que pasa ca presión, co volumen. Certo, vale, pode ser un pouco así, pero é un entrenamento, é como ir ao gimnasio, é facer pedalear un pouco para sacar músculo e cando veñan cousas que realmente te interesen e que te importen, pois ter ferramentas matemáticas e formas de pensar que nos resolvan os problemas. Así que nada, acompañademe a este vídeo que vou a facer bastante longo, voume tomar o meu tempo simplemente para explicar o mellor que podo e porei na descripción algunhas marquiñas para que podades saltar directamente as cousas que máis vos interesan se tedes un examen mañán ou pasado e vos fai falta ir directamente ao concreto. Vamos a explicar as cousas, vamos a ver experimentos virtuais que hai en internet, vamos a coller vídeos de YouTube e ver que cousas, que gráficas, que cousas podemos utilizar para entendelas moi ben e despois resolvemos exercicios, claro que sí, para que vexades que realmente cómo se suelen preguntar, cómo se resuelven y qué hay que saber exactamente de todo esto, ¿no? Después de qué filtramos, qué nos queda hoy al final. Vale, pues vamos a hablar. Entón, comezamos por repasar que a materia, sabedes que a materia pois temos un modelo que son átomos, boliñas que se están movendo aí en un determinado lugar, ¿no? E sabedes que poden atoparse en diferentes estados, sólido, líquido ou sólido. Fixade, pois aquí temos un sólido. Cada unha das partículas ten unha posición fija e esa vibración que teñen é a temperatura. A temperatura no modelo cinético molecular da materia pois é o grado de axitación das partículas. Aquí, como vedes, axítanse, pero de media a interacción entre elas, as atraccións entre partículas, son suficientes para mantelas casi na mesma posición. Ainda que vedes que este, por exemplo, moveuse un pouquiño, non está exactamente onde estaba eu ao principio. Entón, cando vamos quentando un sólido, o que ocorre é que vamos aumentando a temperatura, ese grado de excitación das partículas. E fixadevos o que está pasando. Algúnas das partículas do sólido se están soltando, en la que cando volven, digamos, o pegamento entre elas, as forzas de atracción entre elas, que no fondo son cosas de atraccións electromagnéticas, como se fosen pequenos imáns e tal, pois son suficientes para mantelas unidas e mantelas máis ou menos nesa forma constante. Seguimos nun sólido, fixadevos que estamos aquí a 20 Kelvin, eso moi frío, moi frío, porque o cero absoluto de Kelvin é estar quietos absolutamente. De feito, vamos a chegar ao cero absoluto. Quero ver o cero absoluto que pasa. Quedanse completamente quietas? Efectivamente, pero non damos chegado ao cero absoluto porque é casi imposible chegar ao cero absoluto. Quedámonos aí en un Kelvin. Efectivamente, están casi completamente quietas. Prácticamente todo sería sólido a un Kelvin. Vale, pero bueno, vamos a quentar, entón a temperatura vai subindo, fixadevos que se van axitando cada vez máis, e entón podemos ir pasando, por exemplo, de sólido a líquido. A ver se chegamos a un líquido, de momento me parece que medio sólido, e agora xa está cerca de ser un líquido, porque xa non teñen sitios fijos, estánse desplazando unhas partículas por riba das outras. De feito, esta sustancia parece estar sublimando, que quere dicir pasar de sólido a gas directamente, sin pasar por líquido, porque fixadevos que xa non lle deu tempo a ser líquido, cada unha dos átomos de neón, que é un gas nobre, vai ao seu. E esta temperatura, 56 Kelvin, que sería moi fría, o neón xa é un gas. Porque a verdad que as atraccións entre os átomos de neón pois son moi pequenas, e a nada que teñamos unha mínima temperatura, xa este gas está en estado gaseoso. Se nos vamos a outra molécula máis coñecida, por exemplo, a auga, pois fixadevos, aquí estamos a 430 Kelvin. Nadie sabe manejar os Kelvin en sí, así que bueno, poñer en grados centígrados, que como sabedes é restando 273, para polo menos aclararnos un poquinho máis.
Fixadevos que está en estado gas, non? A auga sabedes que por enriba de 100 grados está en estado gas, cada molécula de auga vai ao seu. As atraccións entre as moléculas de auga son fortes, pero non son suficientes a esta temperatura, que realmente son moitísimos Kelvin, para mantelas unidas. Vamos a enfriar. Se enfriamos a auga, chegamos a un punto no que chegamos a esta temperatura, 90 grados, donde debería irse xuntando e formando un líquido, donde a auga se condensa, pasa de gaseoso a líquido. Bueno, podemos estudiar cosas sobre dos líquidos e dos sólidos, teñen volumen constante, os sólidos xa teñen forma constante, fixadevos, a auga a 22 grados xa é un líquido bastante normal e corriente, e se enfriamos máis, chegamos a clics, un sólido. Fixadevos que o xeo, de feito, ocupa máis volumen que a auga líquida, estánse colocando dunha forma bastante curiosa que ocupa máis volumen que a auga líquida. Mira, a auga líquida ocupa menos, xeo ocupa máis. Cosas curiosas do xeo, que ten máis volumen o estado sólido da auga que o estado líquido. Por eso o xeo frota sobre a auga. Bueno, o caso, hoxe nos vamos a centrar solo nun destes estados da materia, vale? Nun estado da materia que sería o estado gaseoso, vale? Vamos a centrarnos nas leis dos gases. Aquí estábamos coas desintegracións, bueno, isto non importa moito. Estos son onde se colocan as moléculas entre sí unha vez que se unen e cosas dese estilo, danos igual. Entón, vamos a falar dos gases. Nos gases temos tres cosas que podemos medir moi facilmente, que son o seu volumen, o espacio que ocupan, a presión, que son o número de golpes que dan contra as paredes, a forza que fan todas esas moléculas xuntas dando golpes contra as paredes, e a temperatura, que sería o grado de axitación que teñen as partículas dese gas. Vale, tamén a masa, a cantidade de materia que temos aí dentro. Sabedes que o volumen, normalmente no sistema internacional, mídese en metros cúbicos, pero todos utilizamos outra forma de medir o volumen moi típica, que son os litros. Un litro igual a un decímetro cúbico, vale? Tamén hai outras formas de medir o volumen, por suposto, milímetros cúbicos, centímetros cúbicos, kilolitros, hai moitas formas de medir o volumen. A presión, pois no sistema internacional, a presión mídese en pascais, que son forza partido superficie, o sea, newtons partido metro cuadrado, e newtons eran kilogramos por... quietos. Entón, a presión deixémola estar. Se mides en pascais, e vale. Pero moitas veces mídese en atmósferas tamén. Unha atmósfera é a presión que hai de media no planeta Terra. Toda esa capa de gas que temos sobre nós, que chega hasta a estratosfera, a troposfera e máis para arriba, pesa, e ese peso fai que as partículas de gas que están ao noso redor nos estén constantemente golpeando todas as superficies que están por aquí cunha presión dunha atmósfera, que son esas forzas que esos golpes están facendo sobre as superficies. E a temperatura? Pois como acabamos de ver, mídese no sistema internacional en grados Kelvin, porque o cero absoluto a temperatura máis baixa posible no universo é 0 Kelvin, e de aí vamos sumando para arriba, aínda que nós usamos os grados centígrados e os americanos os grados Fahrenheit, que son un pouco máis pequenos que os grados centígrados. Importante, xa que estamos, voume parar ahora con isto, vou deixar de compartir pantalla un segundo e vou a dibuixar unha cousa importante. Falando de temperaturas. Se o cero absoluto, 0 Kelvin, está aquí, que temperatura en grados centígrados é esa temperatura de aí? Pois esa temperatura son menos 273 grados centígrados. O sea, non hai cosa no universo coñecido que este máis fría que esta temperatura, menos 273 grados centígrados. Non é tanto frío, na Antártida están a menos 50 a veces, non? Pois baixando, en todo o universo, máis frío é isto. O espacio exterior pois debe estar por aquí cerca. Entón, que pasa? Pois a medida que vamos subindo os grados, subimos un poquinho de temperatura aquí e un poquinho de temperatura, os grados centígrados e os Kelvin son iguais. Se os podésemos ver, terían o mismo tamaño. Cada vez que sube un centígrado, sube un Kelvin exactamente igual. Son do mismo tamaño, mismo valor. Os Fahrenheit son máis pequenos. Entón, a medida que vamos subindo un grado aquí, subimos un grado aquí. Estamos a un Kelvin e, por exemplo, estamos a menos 272 grados centígrados. Vale? Entón, a medida que vamos subindo, chega un punto no que chegamos a 0 grados centígrados. Cando? Pois cando subimos 273 grados Kelvin. Vale? Por eso, sempre que eu quero pasar de centígrados a Kelvin, sumo 273, vale? Por exemplo, se estou a 100 grados centígrados, poñemos que está por aquí, isto non está moi proporcional, pero dame igual. Cantos Kelvin serían 100 grados centígrados? Pois 273 más 100, 373 Kelvin, vale? Xa sabemos pasar de Kelvin a centígrados. Se, por exemplo, me din que estamos a 500 grados Kelvin, como paso a centígrados? Pois ao contrario, restando 273. Co cal, pois serían 227, non? Me parece que sí, serían 227 grados centígrados bastante quente, non? 500 Kelvin xa son bastante temperatura. Moi ben, pois, deixando ese inciso aparte, vamos entón a seguir cas leis dos gases. A ver, que son as leis dos gases? Pois é algo moi intuitivo que creo que moitas de vos seguramente xa comprobachedes na vosa experiencia
intuitivamente ou por experiencias no mundo normal e corriente. Sabedes ou podedes predecir que ocorre nun gas, por exemplo, cando reducides o seu volumen, que pensades que vai a pasar ca presión? Que é a forza que fai contra as superficies, pois a presión vai a aumentar, non? O sea, se deixas menos espacio para esas mismas partículas, pois esas partículas van a pegar máis golpes, rebotar máis rápido contra as paredes, e iso vai se notar como unha forza. Manter unha xiringuilla apretada costa máis que mantela aberta. A forza que tens que facer co dedo cambia porque é igual a presión que fai o gas desde dentro. Vale? Entón, se tapades unha jeringuilla polos dous lados e non deixades que o gas escape e intentades cerrala, vades ver que aumenta a presión. Así que a presión e o volumen están relacionados. Canto menos volumen ten un gas, máis presión vai a facer. Algo tan sinxelo como eso ten unha expresión matemática, e iso que queremos ver xustamente nesta parte do tema. Que expresións matemáticas relacionan a presión co volumen? É algo predecible, algo que podemos calcular? Pois sí, el mundo es predecible. Resulta que si hai o doble de presión, hai a mitad de volumen. Se hai o doble de volumen, hai a mitad de presión. É unha relación inversamente proporcional. Isto igual vos sona de matemáticas, pero é algo moi interesante que ocurre en algúns fenómenos tan sencillos como este. Algo que é inversamente proporcional, que quere dicir que cando unha das dúas cousas sube, a outra baixa. E o fai dunha maneira, o sea, non é como eu subo, teño 2 veces máis presión e o volumen sube un poquinho. Non, o sea, o volumen baixa un poquinho. O fan justamente inversamente proporcional, que quere dicir que se un é o doble, o outro é a metade. Se un é o triple, o outro é unha terceira parte. É exactamente o mismo cambio que faz para arriba ou faz para baixo. Eso é o que quere dicir inversamente proporcional. Vale. Entón, presión e volumen están relacionados e esta é a fórmula que se cumple sempre, que a presión multiplicada polo volumen vai a dar unha cousa constante, porque se unha cousa é o doble e a outra metade, a multiplicación volve a dar o mesmo. Se unha cousa se fai grande e outra se fai pequena, para que a multiplicación volva a dar o mesmo, vale? Presión por volumen igual a constante. Bueno, os nomes son o de menos, pero a esta lei física ou química pónselle un nome que é a lei de Boyle-Mariotte. E só se cumple cando a temperatura do gas é constante e cando a cantidade de gas tamén é constante. Temos a temperatura constante e só cambian a presión e o volumen. Un aumenta e outro diminúe. Vale? Esa sería a lei de Boyle-Mariotte. Vamos a ver ahora un montón de exemplos no que vamos a aplicar isto. Outra das leis que temos que saber, pois a lei de Gay-Lussac e a lei de Charles. Que son as leis de Charles e Gay-Lussac? Vamos a utilizar este esquema que nos fixo por aquí Susi Profe, que esa tamén. Pois a lei de Boyle-Mariotte relaciona a presión e o volumen. Que relaciona, por exemplo, a lei de Charles? Pois a lei de Charles relaciona que cando temos a presión constante o volumen ca temperatura. Volumen con temperatura. E isto é moi sinxelo de entender. Si ti quentas, por exemplo, un gas que pode ser o aire que está dentro dun neumático dun coche, si quentas ese gas, as partículas se van a agitar con máis e van a golpear máis contra as paredes e van entón a ampliar o volumen. Sabedes que os neumáticos ou os globos permiten que cambie o volumen. Entón, o que se mantén constante a presión e vai cambiando o volumen. Bueno, pois en esos casos, máis temperatura fai que o volumen aumente. As cousas quentes ocupan máis e as frías ocupan menos. Por iso tamén o aire quente se vai para arriba, iso é da convección, aire quente para arriba, aire frío para baixo. As cousas quentes ocupan máis. Pasa se metes, por exemplo, un globo na nevera ou no congelador, un globo que está a temperatura ambiente con aire no seu interior, se o metes dentro da nevera ou do congelador, vai a diminuir o seu volumen, porque é o volumen o que pode cambiar. Entón, menos temperatura, menos volumen. Máis temperatura, máis volumen. Esta é unha relación directamente proporcional. A de antes era inversamente proporcional. E, sin embargo, a lei de Charles é directamente proporcional. Se unha aumenta, a outra tamén. Entón, se dúas cousas aumentan xuntas, cando temos o doble de temperatura, temos o doble de volumen, pois iso vai a ser, o que se vai a manter constante vai a ser a división entre ambas. Se dividimos o volumen entre a temperatura, teremos que eso sempre va dando o mismo número para ese gas a esa presión. Vale? Unha cantidade de gas, a mesma presión, sin cambiar a presión, estas dúas cousas cambian xuntas. Entón, moi fácil, unha lei de matemática, V partido por T igual a constante. Vale, V inicial, partido de temperatura inicial, igual a V final, partido de temperatura final. 1 e 2 son o principio e o final, non? Bueno, pois esa é a lei de Charles, veremos un montón de exemplos. Vamos coa última das leis, que é a lei de Gay-Lussac, tamén moi intuitiva. Si temos un recipiente rígido, por exemplo, unha bombona de butano, que non se pode cambiar de volumen, mantemos o volumen constante, si ese gas se quenta, o volumen non vai a cambiar a presión, vai a empezar a meter máis golpes contra as paredes, porque esa temperatura é a excitación das partículas, que pode ser átomos, moléculas, esas partículas a maiores temperaturas se agitan máis e van a pegar máis golpes contra as paredes. Entón,
eso que vai a facer que aumente a presión. Máis temperatura, máis presión. Que será inversamente proporcional ou directamente proporcional? Si as aumentan xuntas e diminúen xuntas, son directamente proporcionais. Así que temos unha expresión moi parecida á lei de Charles. Outra vez unha división. P partido por T vai se manter constante en calquer momento. Entón, tres leis dos gases moi sinxelas que veredes como vamos a utilizar dentro de pouco. Vamos a verlas en outros momentos. Fixadevos, a lei de Boyle-Mariotte, que estábamos vendo, decíanos que si disminuíamos o volumen, aumentaba a presión, e se aumentábamos o volumen, disminuía a presión. E o facían inversamente proporcional, por tanto, a multiplicación entre ambas sempre iba a dar o mesmo. Fixadevos, aquí temos unha táboa que podía ser perfectamente feita por un experimento por calquera de nós. Aquí estamos medindo, por exemplo, un gas en distintas condicións nos que vamos cambiando o volumen e, por tanto, vai se cambiando a presión. Empezamos con un volumen de 25 mililitros e temos unha presión de 700 milímetros de mercurio. Milímetros de mercurio, ¿no? Seguro que estáis pensando, ¿qué era esto? Pues milímetros de mercurio, unha forma de medir a presión. Son unhas unidades bastante raras e 760 milímetros de mercurio equivalen a unha atmósfera. Entón, para o caso, é como 0 con algo atmósferas, ¿no? Bueno, pues a esa presión, temos, a ese volumen, 25 mililitros, temos esta presión, 700 milímetros de mercurio. Fixadevos que pasa. Si disminuimos o volumen, pasamos de 25 a 21,1 mililitros. Disminuimos o volumen, que pasará que a presión? Pois aumenta, son inversamente proporcionais. E aumenta dunha forma moi curiosa, facendo que a multiplicación entre ambas siga dando o mismo. Antes, 700 por 25 nos daba 1,75 por 10 elevado a 4, e agora 830 por 21,1 sigue dando 1,75 por 10 elevado a 4, porque temos a mesma cantidad de gas a mesma temperatura. E se entón cambia o volumen, ten que cambiar a presión para que esa multiplicación dé sempre o mesmo. Vale, eso que quero que quede moi claro. A ver se temos por aquí algunha gráfica. Esta gráfica de aquí relacionanos o volumen ca temperatura. Esta entón sería para a lei de Charles, ¿no? Lei de Charles será volumen ca temperatura. Se cambia o volumen, digo, a presión constante, se cambia a temperatura, cambia o volumen, ¿no? Se aumenta a temperatura, aumenta o volumen, e se disminuye a temperatura, disminuye o volumen. Entón, o que vemos aquí é que máis temperatura, a medida que nos movemos cara a dereita e aumentamos a temperatura, pois o volumen vai ir subindo. Pasamos, por exemplo, de estar aquí a estar aquí, ¿no? Hubo un aumento do volumen. ¿Sí? Entón, máis. E o fai con esa lei de Charles de que se dividimos este volumen entre esta temperatura, nos dá o mismo que dividir este volumen entre esta temperatura. Vale, eso sempre se vai a manter constante. Pois fixadevos, a ver se temos algunha cousa máis por aquí en este vídeo que nos poda servir. Esto era máis presión, menos volumen. Vale, a lei de Boyle-Mariotte, seguimos con eso. E algún exemplo feito que logo faremos no sermón. Vale, a ver se temos algunha das outras leis. Lei de Charles ou Gay-Lussac. Non, a lei de Charles. Vale, a ver. Que sí, que xa sabemos como era o tema. Todo en Kelvin. Este dibuixo está ben, mire. Vemos que aquí temos un recipiente no que o volumen pode cambiar, pero a presión non. Presión constante. Entón estamos na lei de Charles. Teñen uns nomes raros, porque aquí chaman de lei de Charles e Gay-Lussac. Lía un pouco. A esta se chama de Charles, a que relaciona o volumen ca temperatura. A fórmula era a seguinte, que o volumen partido a temperatura se iba a manter constante en todo momento. E xa debemos entón que ocorre. Aquí temos unha temperatura pequena. Hai frío, non? Estamos a unha temperatura baixa. E entón o volumen vai ser pequeno. A medida que vamos aumentando a temperatura, estamos como quentando a movernos cara aquí, pois o que ocorre é que as partículas se moven máis e golpean máis contra as paredes e como chamase émbolo, non? Esta cousa que se pode subir ou baixar chamase émbolo, fai que a presión se manteña constante, o que ocorre que aumenta o volumen. Máis agitación, móvese ese émbolo cara arriba e aumenta o volumen. Entón vemos que a medida que vai aumentando o denominador, aumenta o numerador, facendo que a fracción sempre dé o mesmo. Vale? É unha relación inversa ou directamente proporcional. Directamente proporcional, correcto. Entón, é o que estamos vendo aquí neste debuxo. Aquí, máis temperatura, máis volumen. Vale. Se vos aburda de palante, en YouTube podedes poñer doble de velocidade, o sea que eu prefiro ser lento que rápido. Vale, esta é a fórmula, vale? E logo temos exemplos. E agora a ver se temos algún debuxo da lei de Gay-Lussac, que nos falta. A ver se hubiera aquí algún debuxiño que me gustaría ver. A ver... Nada, estos son cálculos. Vale, vamos a deixar entón este vídeo de momento por aí. Vale, volvemos por aquí. Sabedes xa que os gases ocupan o espacio do recipiente que os contén, eso sempre que se poida,
Cada gas é diferente, os olores, por exemplo, son gases que nos van entrando, todas as partículas do gas se están movendo constantemente, e isto gustame, estas gráficas gustame bastante, eu que vos quería enseñar. Este é un gas, as partículas se están movendo, e de vez en cando se atraen entre sí, porque son como en pequeñas cargas, e entón esas cargas se atraen entre sí. Eso era un gas que era monoatómico, pero aquí tedes outro gas que é o metano, non, o etano. Son moléculas, cada unha está formado por varios átomos, pero van independentes, pasan bastante unhas de outras, a menos que baixemos moita temperatura e entón pasan a líquido e despois a sólido. Aquí tedes, por exemplo, CO2, tamén movéndose, bueno, me gustaron estas gráficas. Aquí é unha mestura, temos metano, CH4, con auga. Tamén as dúas cousas poden estar en estado gas perfectamente. Se vamos enfriando, a auga vai ser a primeira que pasa a estado líquido e o metano, pois moito máis tarde pasará a estado líquido, vale? Se mezclamos gases, pois se fan mezclas, ocupan sempre todo o volumen que poden. Aquí, fixadevos que se reduces o émbolo, pois cada vez vai aumentando máis a presión. Menos volumen, máis presión. Esta é a lei de... Cal lei relacionaba a presión co volumen? A lei de Boyle-Mariotte, vale? E a presión e o volumen quedan directamente ou inversamente proporcionais. Pois como a medida que o volumen disminúe e a presión sube, son inversamente proporcionais. Cal era a fórmula? Pois a repetimos, era P por V igual a constante, ¿vale? O P1 por V1, o sea, presión y volumen iniciais, igual a temperatura, bueno, ¿qué digo? Igual a presión final por volumen final, ¿vale? Eso es lo que ya sabemos, la ley de Boyle-Mariotte. Claro, pues sí, pues eso que están viendo por aquí, si disminuimos el volumen, aumenta presión. Si disminuimos el volumen... Oh, mira, de esta gráfica, gústame. Fíjate pues en esto de aquí. A medida que vamos disminuyendo o volumen, estamos baixando, ¿no? Estamos baixando, pues al principio estábamos aquí, logo estamos aquí abaixo, o volumen disminuiu, pois a presión aumentou. Pasamos de aquí a aquí, é dicir, pasamos desta presión a esta presión, a presión aumenta. O sea, que unha diminúe e a outra aumenta. E sempre salen estas gráficas, cando faz unha gráfica de inversamente proporcional, de dúas cosas que son inversamente proporcionais entre sí, sempre sale unha gráfica deste estilo, vale? Sempre a medida que unha se fai grande, a outra se fai pequena. Vale? Unha hipérbole, curiosamente. Ten ese nombre especial estas gráficas. E son as funcións de algo, un número, por exemplo, partido por x. Vale, esta sería unha función, cando está x no denominador, salen tamén hipérboles. Bueno, pois esa sería a lei de Boyle-Mariotte, por exemplo. Aquí vedes que se quentamos un gas aumenta de volumen, non sei moi ben isto como funciona exactamente, pero bueno, un gas suele aumentar de volumen a medida que o quentas. E eso, por exemplo, é unha das cousas que utilizan os globos aerostáticos. O aire frío que está ao redor é máis denso, porque ocupa menos volumen, que o aire que está dentro, que está quente, e eso fai que o globo suba hasta que a densidade do aire vai igualándose cada interior do globo aerostático. A medida que subimos en altura, o aire que hai na natureza vai se facendo menos denso. E entón o globo sube hasta onde se igualan as densidades do dentro e fora do globo. Vale, algo así. Igual que un globo de helio, como é menos denso que o aire, sube para arriba, se o soltas. Vale, pois aquí, quentando aire, reducimos a súa densidade e iso fai unha forza que non se eleva, un empuxe, curiosamente, un empuxe. Vale, bueno, pois xa sabemos eso, vale. Outra máis, fixados aquí están contándonos a historia de que se aumentamos a temperatura dun recipiente e non permitimos que cambie o volumen, vamos a ver que aumenta a presión, vale? Máis temperatura, máis presión. Entón será directamente proporcional. Cal das leis era que relacionaba a temperatura que a presión cando o volumen non cambia? A lei de Gay-Lussac, vale? Das tres que vimos, a terceira, a lei de Gay-Lussac, que relaciona a presión coa temperatura. A división se mantén constante porque son directamente proporcionais. Bueno, pois este vídeo xa nos serviu. Por certo, estos son todos gases ideais. Sabedes que na práctica estas leis, que son moi simples, moi fáciles, jo que guai, con estas leis podemos resolver un montón de problemas, non se cumplen tan guai, porque os gases non son boliñas sin máis, a veces fan cousas raras, dixémolo aí. Sobre todo cando estamos a temperaturas baixas ou a presións moi altas, no que os gases se tocan bastante entre sí, xa non fan o mismo, xa non son perfectos ideais, pasanse a chamar gases reais e hai que facer correccións a estas fórmulas, vale? Hai outras leyes que relacionan todo xunto, vale? Unha que se chama Lei Xeral dos Gases, que se relaciona a presión, volumen e temperatura, as tres cousas xuntas, e outra que incluye por aí a cantidad de sustancia, pero deixámola para outro día, vale? Para máis para diante. Entón, nada, pues este vídeo está explicando a lei dos gases que xa vimos. Non sei se nos vai a mostrar algo divertido, pero bueno, creo que xa ahora mismo xa sabemos bastante ben como funciona isto. Sempre son as mismas, e está medio mundo estudiando estas leis dos gases, porque é a porta para casi toda a física e química. Ter un exemplo tan sencillo como este para ir aprendendo a utilizar estas cousas, pois é moi útil.
Entón, vamos a xogar un poquinho con isto, con este experimento. Vamos a meter un pouco de gas, non sei se isto como se fai exactamente. Sí, metemos gas, vale. Podemos meter gas nun recipiente, vemos que aumenta a presión, porque obviamente ao meter un gas nun recipiente, pois a presión vai aumentar, ¿sí? A medida que se dan golpes contra as paredes, eso aumenta a presión do recipiente. ¿Qué ocurre si... ¿Qué son estas cosas? No quiero dejar que escape. ¿Qué ocurre si disminuimos o volumen? Pois que a presión aumenta. Fixadevos, menos volumen, máis presión. Máis volumen, menos presión. Menos volumen, máis presión. Máis volumen, menos presión. Non fai falta que volva a explicar. Isto é unha relación inversamente proporcional. Cal era a fórmula? Non me canso de decirla. Lei de Boyle-Mariotte, e era sempre a mesma. P por V igual a P por V. Se mantén constante, vale? A inicial que a final. Podemos facer a conta? Sí. E a vamos a facer? Sí, correcto, vamos a facer. Entón, vamos a xogar con isto. Inicialmente, que temos? Pois temos un gas que ocupa que volumen? Vaya, non podemos medir o volumen que temos aquí. Podemos saber que volumen temos, por favor? Vale, aquí que podo cambiar calquera cousa. Pero, por favor, me poden dicir canto... Non me dice que volumen teño. É que quería facer cálculos, pero se non sei que volumen teño, non podo facer ningún cálculo. Si disminuyo o volumen a mitade, a presión debería aumentar o doble. Sí, máis ou menos, ¿no? Pasou de 30 a 60. Sin máis, eso. Vale, que pasa se deixo o volumen constante? Ahora o único que podo cambiar é a temperatura, que por exemplo podo facela máis grande, e fixadevos que se aumenta a temperatura a presión sube, e se diminúe a temperatura a presión baixa. Sorpresa, ¿no? O gas se vai movendo máis despacio e entón dá menos golpes contra as paredes. E se aumenta a temperatura o gas se empeza a volver tolo, empeza a moverse con máis agitación, e iso fai que dé máis golpes contra as paredes. Que lei era esta que relaciona a temperatura ca presión? Pois era a de Gay-Lussac, ¿no? Que a presión partido polo volumen se mantén constante. Quería decir aquí temperatura, vale? Temperatura, que a presión partido temperatura se mantiña constante. E logo a lei que me falta sería esta, pero non se pode facer en este experimento. V1 partido T1 igual a V2 partido T2. Lei de Charles. Bueno, este experimento chegou, vamos a ir para atrás. Nada, é o mesmo que acabamos de ver. All right, pois esos foron os experimentos virtuais que tiñamos. Vamos a pasar entón á última parte do vídeo. Creo que queda claro. Temos tres leis dos gases que relacionan presión, volumen e temperatura. Cada unha mantén unha cousa constante e ve como cambian as outras dúas. E agora con isto poderemos facer pois, un montón de exercicios onde nos dan como estaba un gas ao principio e nos preguntan como está ao final. Cousas dese estilo, así de sinxelas. Hai cousas sobre densidades, sobre saber que a materia, as propiedades intensivas e extensivas, debería vos sonar un poquinho todas estas cousas, pasar as temperaturas de grados a Kelvin, explicar por que os gases e os líquidos non teñen forma fija, pois era porque as interaccións, a atracción que hai entre as partículas non son suficientes para mantelas sempre na mesma posición, se van desplazando unhas sobre outras, vale? E relacionar todo con este modelo mental que temos, que non é real exactamente, pero nos funciona bastante ben para predecir como funcionan na realidade os gases, de que son boliñas pequenas, partículas que se están movendo e a máis temperatura, máis agitación teñen. Entón non preguntan cosas dese estilo. Cando nos din, utilizando a teoría cinética, explica que lle ocurre a presión dun gas, en estos casos, a teoría cinética volve a ser isto, de entender os gases como boliñas e máis temperatura é máis grado de excitación, co cal é fácil explicar por que aumentar a temperatura aumenta a presión, ou disminuir a temperatura diminúe o volumen e cosas dese estilo, vale? Entón, vamos a facer este. Vamos, veña. Explicar que lle ocurre a presión dun gas en estos casos. Primeiro caso, aumentamos a temperatura mantendo o volumen. Se aumentamos a temperatura mantendo o volumen, que pasará ca presión? Efectivamente, espero que o dixeredes. Bueno, se non, podedes participar, anda que non vos escoite, dá igual. Entón, se aumentamos a temperatura mantendo o volumen, a presión vai aumentar, porque se van a agitar máis as partículas e entón van a dar máis golpes contra as paredes, van a facer máis forza contra a superficie que os contén. Que ocurre ca presión se reducimos o volumen á metade? Reducimos o volumen, a presión vai aumentar. Claro, porque son inversamente proporcionais. Por certo, que lei dos gases nos explica isto? Pois a lei de Boyle-Mariotte, que relaciona a presión co volumen. A anterior era a que relacionaba a temperatura ca presión, era a lei de Gay-Lussac. Dios, que lío, son moitas leis e moitos nomes raros. Que ocurre ca presión se metemos máis gas no recipiente? Esta xa non é ninguna lei dos gases, pero que pensades? Se metemos máis gas, vai haber máis partículas, van a dar máis golpes contra as paredes, vai aumentar a presión.
O que pasa é que as leis dos gases que estábamos vendo eran mantendo a cantidad de gas constante, entón non é ninguna delas. A lei que sí que relaciona a cantidad do gas con estas propiedades da presión, volumen e temperatura é esta. Vale, volvo a escribir a lei dos gases ideais, pero queda para outro día. Se tedes curiosidade, buscadea e seguro que atopades vídeos ao respecto. E se deixamos sair parte do gas, menos partículas, que pasará ca presión? Se deixamos sair parte do gas, haberá menos partículas, a presión... Correcto, diminuirá. Vale, vamos entón a facer o exercicio 2.14. Este sí que xa me interesa máis porque é parecido ao que pode caer en calquera examen, vale, de asignatura de Física e Química, pois en segundo da ESO e cosas así. Vamos a facernos un pouco de espacio por aquí, se cadra por aquí arriba tamén para resolvelo. E vamos a facelo. Entón, veña, con toda calma. Un gas encerrado nun recipiente está a unha temperatura constante de 20 grados. A temperatura non cambia. Ocupa inicialmente 200 litros. Vou a tomar ese dato. Inicialmente ocupa 200 litros, vale? Ese é o volumen inicial. E a presión é unha atmósfera. A presión inicial é unha atmósfera. Vale. Si se aumenta a presión, obtéñense os seguintes valores do volumen. Bueno, sí, isto que acabo de tomar xa estaba aquí escrito. Unha atmósfera, 200 litros. Vale, si aumentamos a presión, 2 atmósferas, o que temos que facer é reducir o volumen, ¿no? Da 100 litros. O doble de presión a mitad de volumen. Eso claramente está cumplindo a nosa maravillosa lei de Boyle-Mariot, todavía me costan os nombres, que é isto. P por V da constante, sempre. A 5 atmósferas o volumen son 40 litros, a 10 atmósferas o volumen é 20, e a 20 atmósferas o volumen son 10 litros. Representa. Vale, representamos estos valores nunha gráfica PV. O sea, que poñamos dous eixes, donde vamos poñendo numeriños, e en un poñemos, por exemplo, a presión, e en outro poñemos o volumen. Entón, as gráficas en que consisten? Pois consisten no seguinte. Fixemos que a presión vai de 1 a 20, así que creo que vou a poñerlos como de 5 en 5 aproximadamente. Vamos a poñer aquí 5 atmósferas, 10 atmósferas, 15 atmósferas e 20 atmósferas, vale? Non importa que non este perfecto, pero nos vamos a facer unha idea. E ollo, o volumen vai de 10 a 200, así que eu creo que vou a poñer por aquí 100 litros, máis ou menos, e por aquí 200, para que me quepa, vale? Bueno, cas escalas podemos xogar un poquinho. Entón, vou a dibuixar cada punto deste de aquí. Cada punto é, en un momento concreto, que presión e que volumen temos. Por exemplo, aquí temos unha presión de unha atmósfera, e temos un volumen de 200 litros. Estamos por aquí. Pois donde se unen esas dúas liñas imaginarias sería máis ou menos en este punto de aquí. Vale? Seguinte, a 2 atmósferas, que son un poquinho máis, estamos xa a 100. Estamos aquí. Non me movín casi nada abaixo e, sin embargo, xa baixei aquí todo isto. En 5 atmósferas estamos a 40. O sea, por aquí abaixo xa me parece. En 10 estamos a 20, pois por aquí. En 20 estamos a 10, pois por aquí máis ou menos. Para que se entenda máis ou menos, non? Entón, se unimos todos os puntos, pois dame a sensación de que nos sale algo, digamos, que así, non? A hipérbole da que falábamos típica das relacións inversamente proporcionais. Fixémolo mal, porque non leí o enunciado de todo. P no eixe das Y e V no eixe das X, así que deberíamos cambiar isto, facer un efecto espello, ¿no? Poñer o volumen abaixo e a presión arriba. Que me perdonen os que fixeron o exercicio. Son directamente proporcionais a presión e a volumen? Pois non, son inversamente proporcionais porque a medida que un sube, outro baixa. Lei de Boyle-Mariot. Creo que está moi clara, ¿no? É moi sencilla. Vamos a seguir por aquí. A ver, que cousas nos podemos encontrar por aquí? Temperatura de fusión, punto de fusión, bla, bla, bla. A verdad que estos non son moi divertidos. Estos ejercicios non son do tema de leis dos gases. Entón, bueno, creo que vou buscar eu algúns exercicios da lei dos gases, vale? Dame un segundinho. Vale, mirade, vamos a aproveitar que temos a páxina de Alonso Fórmula, que é unha das mellores páxinas que hai en galego con exercicios de física e química da ESO e de bachiller, e vamos a ver que cousas nos ten por aquí reservadas. Sempre ten enunciados de exercicios que podemos resolver. Vamos a ver que atopamos. Mira, o problema 222 nos ven perfecto.
vamos a intentar facer este. Vamos a facer como antes un pouco de espacio e vamos a ver en que consiste. Entón, di o seguinte, nun recipiente de aceiro de 20 litros de capacidade, o sea, o volumen son 20 litros, vamos a poñelo todos os datos, porque non, 20 litros. A temperatura de 18 grados centígrados exerce unha presión de 1,3 atmósferas. O sea, temos un gas aí dentro. A esta temperatura, ocupando ese volumen e exercendo esta presión de 1,3 atmósferas, que son as súas partículas, golpeando contra as paredes do recipiente. Entón, preguntan que presión exercerá a 60 grados. É dicir, vamos a cambiar unha cousa, vamos a cambiar a temperatura, vamos a pasar de 18 grados a 60 grados, isto é un cambio que vamos a facer probablemente quentando, ¿no? Con algunha ferramenta de quentar ou que sea, e vamos a ver que pasa ca presión, ¿no? Isto que queremos averiguar, esta presión final, vamos a chamar ya isto presión 2. Pois é o que queremos saber. Fixadevos que o volumen aquí é constante, así que temos unha das leis dos gases que nos relacionan como cambia a presión a medida que cambia a temperatura. Sí, aí que o estades pensando, é a lei de Gay-Lussac, que é a presión inicial partido volumen partido temperatura inicial igual a presión final partido temperatura final. Vale? Perfecto, moi ben, xa me encanta que xa sabades cales son as leis dos gases e sabedes o nome, sabedes a fórmula e cando usalas. Estupendo. Entón, vamos a este caso. A presión inicial son 1,3 atmósferas e aquí ven un truco que igual non vos dades conta. A temperatura inicial son 18 grados. Entón, ahora veño eu e digo, bueno, pois poño aquí 18 tranquilamente e logo me vou a calcular esta presión final e aquí poño 60, ¿no? Podría ser, podría funcionar. Fíxate que se isto estuvera ben, a temperatura estaría casi sendo triple, ¿no? 18 son casi 20, 20 por 3 dá 60. O sea, estamos casi triplicando a temperatura, ¿no? Un podría pensar, pasar de 18 grados a 60 é como triplicar a temperatura, triple temperatura, que calor. Entón, claro, haberá 3 veces máis presión, porque isto como era directamente proporcional, máis temperatura, máis presión, pois seguro que hai 3 veces máis presión. Pois venga, va a ser algo como 3 e pico atmósferas, ¿no? Ou 4 atmósferas. No. Error de campeonato. Fixademos, a temperatura aquí está en grados centígrados, pero non está en grados Kelvin. A mí se me dis que unha temperatura é o triple, é porque é o triple en Kelvin. Por exemplo, estar a 100 grados Kelvin, pasar a 300 grados Kelvin, eso sí que é triplicar a temperatura. Eso sí que é que as partículas se agiten 3 veces máis. Pero pasar de 18 grados a 60 grados, fixadevos cantos Kelvin son. Vamos a pasar aquí arriba, vamos a facernos aquí un huequito para pasar os grados a Kelvin. Entón, estos, vamos a usar un factor de conversión. Non hai factor de conversión, era moi fácil. Simplemente era os 18 grados centígrados, hai que sumarlle 273 para telo en Kelvin. Serían, Mario, vienen tus cálculos mentales en directo, sempre se me dan fatal. 283, 291. Vale, 291 grados centígrados, e espero que este ben. E os 60 grados centígrados, non sei escribir, serían 273 máis 60, 333 grados centígrados. Vale, entón fixademos, pasamos de 291 a 333. Non é nin sequera o doble, nin é un poquinho máis. A cantidad que aumentamos en nivel porcentaxe é poquísimo. De feito, vamos a calcular que porcentaxe ven a isto de matemáticas, pero que porcentaxe aumentamos aquí, ¿no? Que porcentaxe subín aquí? Subín un porcentaxe e non sei canto foi. Pois mira, se quero saber que porcentaxe subín, se fai o valor final menos o valor inicial, para saber canto foi o que subín, partido do valor inicial. E isto multiplicamos por 100. Ahorita xa non teño calculadora aquí a man, pero fago de cabeza. Ou non, espera, creo que igual este ordenador ten calculadora. No, 333 menos 291. Vale, un segundiño, vou probar a calculadora. 333 menos 291. 42. 42 entre 291. 0,14 por 100. 14 con... A ver, el filtro de Google, de Zoom no me deja enseñar números. 14,40 y pico. Bueno, subimos un 14%, un 14,5%. Eso é pouquiño, subir un porcentaxe pequeno, non? Se tes 100 euros, tes 114 euros. Bueno, entón, a presión vai aumentar en ese mismo porcentaxe. De feito, podemos facer ya un aumento porcentual aquí a 1,3 e xa nos daría. Pero vamos a usar a fórmula dos gases, que para eso estamos con este tema. Entón, arreglámola. Aquí, en vez de poñer
como podo borrar aquí? Que xa non me acordo como se borra. Bueno, vou non facer con este método. Vou poñer aquí un cuadradito blanco e aquí outro cuadradito blanco. Vale, en vez de poñer entón estes datos de temperatura en grados centígrados, teño que acordarme de poñelos en Kelvin, vale? Este error pode vos fastidiar un examen facilmente, simplemente porque non vos acordes de poñelas en Kelvin. E ora ven unha parte importante tamén, que é despexar nunha ecuación. Fixadevos que o 333 está dividindo a nosa incógnita, quero pasar ao outro lado, pois o paso multiplicando. Así que finalmente a presión que queremos calcular, a presión final, vai a ser 1,3 por 333 entre 291. Vale, 1,3 por 333 entre 291. E dá 1,48. Vale, más o menos a presión final dá 1,48 que? 48 que? Porque isto, bueno, con 49 redondeando ben. Hai que poñer sempre as unidades en física e química, vale? Non é un número sin máis, é atmósferas, vale? Como están en atmósferas, siguen atmósferas. Moi ben, pois ese foi o exercicio. A presión final será de 1,49 atmósferas. E utilizamos a lei de Gay-Lussac. Antes utilizamos a de Boyle-Mariotte. Vamos a buscar un que nos... A ver, nos obliga a utilizar a lei de Charles. Esta é unha cuestión da presión coa temperatura. Vale, este mola, este é raro. Vamos a ver este que tal. Di así, supondremos que la presión es constante y que un alpinista inhala 500 mililitros, vale, ese volumen é o volumen inicial de gas, 500 mililitros, colle 500 mililitros de aire a unha temperatura inicial de menos 10 grados centígrados. Claro, ten sentido, ¿no? O aire, cando estás, bueno, nun sitio frío, o aire está frío, ¿no? Pues mete medio litro de aire a esa temperatura no seu interior. Que volumen ocupa no seu interior? Que volumen ocupará? Esa é a pregunta. Sabendo que a súa temperatura corporal son 37 grados. Claro, tú colles ese aire, bastante frío, mantelo aquí dentro, e a medida que o mantés, vaise quentando. E a medida que se vai quentando, que vai a pasar co volumen? Maior temperatura, maior grado de excitación, vai a ocupar máis volumen. Os pulmóns poden cambiar de volumen, entón van a ocupar máis volumen. É unha magnitud directamente proporcional, a lei era a lei de Charles e tiña a seguinte fórmula que era que o volumen inicial partido a temperatura inicial iba a ser igual ao volumen final partido a temperatura final. Esta división mantense constante porque se unha cousa aumenta, outra tamén. E se un numerador e un denominador aumentan de forma proporcional, a división sempre dá o mesmo. Así que volvemos a repetir o procedimento. Simplemente collemos os datos, como están en grados centígrados, hai que acordarse de pasalos a Kelvin, entón, máis 273 sería 263 Kelvin, e isto máis 273, 273, 280, 310, sí, que me parece moito, mas deixame de comprobar simplemente isto aquí, é que en directo nunca me salen ben os cálculos mentales. Pois sí, está ben. Desta acertei. Vale, entón, pasamos eso a tal. Podemos deixar isto en mililitros? Pois sí, non importa. Se o deixamos en mililitros, nos dá mililitros. Se o pasáramos a litros, sería 0,5 litros, nos daría o resultado en litros, pero dar dá igual. Así que, pues, bueno, deixar como estaba por aforrarnos un paso, ¿no? Cada paso que fagamos é unha posibilidade de equivocarnos, así que se podemos facer menos cousas, sempre mellor. Volumen final é o que non sabemos e a temperatura final eran 310. Simplemente estou sustituindo aquí nesta fórmula cada un dos datos polo dato que sabemos, ¿vale? Por este volumen, esta temperatura ou esta temperatura. Despexamos outra vez o volumen, entón esta fórmula se convierte en que o volumen final vai a ser 500 por 310 partido de 263, vale. Veña, aquí nos pagan por esto, por llegar al cálculo final, saber que da esto y 579. Pues vale. Aviseivos de que este tema era insulso, porque de momento a min que me importan os gases, non? Na miña vida, entendo. É ejercicio inútil, como levantar pesas, non sirve para nada en sí mismo, non? Pero bueno, xa sabemos que as leis físicas poden seguir reglas matemáticas, coñecemos algunhas destas, e que poden servir para averiguar cousas, para predicir o futuro. Sabes o que vai a pasar con ese gas se o quentas hasta 37 grados centígrados? Aumenta un pouquiño de volumen.
vale? E sabes exactamente predecir esa cantidad e saber se é perigoso, por exemplo, respirar aire moi frío, pois se te van a explotar os pulmóns. Como acabamos de ver, non. Pasan de 500 mililitros a 579, creo que os pulmóns o poden soportar. Bueno, pois penso que con isto non hai ninguna cousa máis que vos quera comentar. Estes son os exercicios máis típicos de Lei dos Gases e simplemente decirvos que espero que fose realmente útil, espero que teñades ahora mismo a sensación de que entendedes moi ben estas leis, destas leis matemáticas, que non vos queden como cousas que hai que saber sin máis e que realmente entendades de onde veñen, que significan e a súa utilidade práctica. Sei que é unha cousa, como vos decía, que non ten moita importancia para nadie en este momento, pero acaba sendo super importante para moitas persoas que teñen traballos concretos de diseñar máquinas ou diseñar, imagínate, se diseñas un avión, pois tens que saber estas cousas a perfección, se eres un submarino tamén. Hai miles de aplicacións necesarias e importantes para todo isto. Pero o que sí está claro que como entrenamento para utilizar fórmulas matemáticas que relacionen as leis reais da realidade, que neste caso son cosas moi simples para non utilizar matemáticas moi complicadas, é un camiño que convén saber que existe, porque todo o que nos rodea, todos os aparatos, trebellos, mecanismos, esta pantalla na que estás vendo este vídeo, siguen esas leis físicas que podemos ir descubrindo e utilizando para diseñar cacharros que funcionen, vale? Bueno, nada máis, espero que fose divertido, que entenderades algo e que lle sacarades partido e o único desexarvos boa sorte nos exames e que sexades felices. Veña, un saúdo e nos vemos en outro vídeo. Chao, chao.